tardes a todos, moitas gracias por estar unha vez máis neste ciclo de conferencias do Anuario Brigantino. A conferencia de hoxe vai a ser impartida por Alberto López Fernández e titúlase Arqueoloxía do noroeste da provincia da Coruña. O ferrolán Alberto López é o máximo representante, o líder, digamos, polo menos tal como eu o vexo desde o Anuario Brigantino, do chamado Grupo de Arqueoloxía da Terra de Trasancos, asentado entre Narón e Ferrol. Como eu o coñezo desde hai moito tempo e teño o prazer e a honra de contalo entre os meus colaboradores máis próximos e ademais entre os meus amigos, podo dicir que Alberto López é probablemente o mellor prospector arqueolóxico que temos hoxe en Galicia. Prospectar quere dicir explorar un terreo para descubrir xacementos arqueolóxicos, xeolóxicos, etc. E iso é o que fai Alberto e os seus compañeiros descubrindo polos nosos montes un sinfín de achados arqueolóxicos para a cultura galega. Pero non solamente os descubren, senón que ademais informan deles a Xunta de Galicia, facendo que as institucións tanto comunitarias como locais, teñan en conta eses achados á hora de protexelos nas futuras planificacións e á hora tamén de poñelos en valor. Mesmo nalgúns casos fan as denuncias que consideran pertinentes, asumindo responsabilidades que outros non asumen. Téñase en conta que, por unha parte, vivimos nun territorio, Galicia, cunha cantidade enorme de xacementos arqueolóxicos, pero pola outra hai no conxunto da poboación un gran descoñecemento deles e, sobre todo, non se ten conciencia suficiente do seu valor e da súa importancia á hora de construir o noso futuro. Por iso é porque as institucións deixan con frecuencia moito que desexar neste senso, é imprescindible que sexa a iniciativa do pobo a que dea un paso adiante para loitar polo noso patrimonio. En esta liña, o Grupo de Arqueoloxía da Terra de Trasancos é absolutamente modélico tanto pola filosofía que informa o seu labor como polas técnicas de prospección que empregan. Este grupo empezou a publicar no Anuario Brigantino de 1996 e desde ese tempo publicaron en todos os números ata hoxe. En cada un puxeron ao descuberto auténticas maravillas agochadas durante séculos ou mesmo milenios. Hoxe, gracias a eles, o panorama arqueolóxico do norte da provincia da Coruña mudou completamente. Deixo agora que nesta conferencia Alberto López nos vaya descubrindo ese mundo ao que eles chegaron polo medio de toxos e silvas, subindo e baixando os nosos montes, acostumbrando a vista día tras día a descubrir a distancia posibilidades que casi ninguén vería doadamente. É un camiño que eles percorreron e que, por fortuna, podemos todos visitar en calquera momento no Anuario Brigantino, accesible en internet. Gracias, Alberto. Buenas tardes a todos. Son Alberto López, como dixo Alfredo, somos secretario do Grupo de Arqueoloxía da Terra de Trasancos. Somos unha asociación cultural sin ánimo de lucro que os nosos obxectivos son a divulgación, a preservación ou inventariado do patrimonio arqueolóxico galego. Na nosa andadura é un pouco así dilatada e empezamos cada un polo seu propio pé e ao final, despois dun traballo que estuvemos facendo conxuntamente en un ano 1988 para a historia do Concello de Narón, a partir de aí pois nos constituímos como grupo no ano 91 e bueno, o que vamos facer aquí nesta conferencia, nesta ponencia, é facer un pouco un resumen de todos os traballos que publicamos no Anuario Brigantino pois desde o ano 1996.
O primeiro traballo que fixemos aporte sobre os vellos cultos no Monte de Chamorro. O Monte de Chamorro é o monte ferrolano onde se fai a romería máis importante. Sempre houve a inquedanza de saber pois por que se había feito ali a capela. Había un sitio estupendo na parte do baixo do val, pero xa estaba a iglesia de San Salvador de Serantes, e había un sitio estupendo na parte máis alta do monte, pero sin embargo non, a capela se fixo na mitad da ladeira do monte e non se tiña moi ben idea de por qué. Un día, pois, intentando averiguar o porqué ou por que non, cando se estaba poñendo o sol, pois quixo a casualidade ou a sorte que víramos ese petrolífero que teñen aí na imaxe, que o primeiro petrolífero no seu momento era o primeiro petrolífero máis ao norte da provincia da Coruña. Penso que aínda hoxe o sigue sendo. O Monte de Chamorro é un monte que os ferrolanos sabémoslo perfectamente, se non arde un ano, arde 2 veces no mesmo ano. Entón o problema do granito da zona é ni máis ni menos que está moi deteriorado, está moi alterado, é moi complicado. Se alguén pretende ir a velo, pois non, a pesar de que se lle diga onde está, onde deixa de estar, pois va a ser moi complicado que o vexa. Nós tuvemos que especializarnos en facer fotografía nocturna, entre outras cousas, esas fotografías son nocturnas e aí se pode ver perfectamente, pero de día é complicadísimo. Entón, cando nós chegamos a este mundo da arqueoloxía, pois non existían petrolíferos, xa digo, este era o máis ao norte da provincia da Coruña, e existía un baleiro a excepción da costa, que os petrolíferos chegaban hasta a zona de Carnoto de Muros. Polo interior, o petrolífero máis ao norte que existía estaba a altura de Oroso, no Sigüeiro. Entón, claro, existía un baleiro moi grande. Cando nos descubrimos este petrolífero, pois os especialistas empezaron a decir pois que era unha excepción. Despois, un poquinho máis tarde, cando empezaron a aparecer os demais que xa non era unha excepción, claro, xa empezaron a aparecer moitos máis. Entón xa se decía algo como que era lógico que houbera, porque se había granito tiña que habelo, e depois ao final xa era a ver se encontrades outros motivos que non señan estes, que non señan os xeométricos propiamente ditos. Como repito, no Monte Chamorro probablemente habería moitos máis petrolíferos dos que hasta ao de agora se conservan. Publicado solamente está este. Despois, posteriormente, localizamos un segundo petrolífero non moi lonxe do anterior, aproximadamente uns 200 metros da Armida. Esta pedra, que a parte da baixa da pedra xa se ve que está o gravado moi deteriorado, e na parte de arriba pois faltalle como se fora unha mão dunha naranxa, faltalle pois aproximadamente 3 ou 4 centímetros, provocados ni máis ni menos que pola erosión que lle producen os incendios. Entón é primeiro moi complicado poderlos localizar, e despois as condicións da pedra son moi malas. Ferrol, pois o que atopamos foi os túmulos máis normais que hai en Galicia, de medidas moi sinxelas, entre 16 e 18 metros, e hai 4 deles que son un poquinho máis extraordinarios para o que é a zona en sí, que son 4 túmulos que teñen hasta 26 metros de diámetro. Todos, absolutamente todos, están expoliados. Todos teñen o seu buraco de violación, están esboreados, en algúns casos como este, que lle chaman o coto da Esmorga, pois están cortados por unha pista, xa se ve aquí claramente. Os túmulos é algo que é moi ingrato de fotografiar, porque non deixa de ser moitas veces un montón de toxos como o que ven agora, que prácticamente sobresae moi pouco do terreo, e como o fondo do final sigue sendo un monte de toxos, pois non se diferencian. Entón hai que sempre buscar un punto donde poder fotografiálos e que resalten algo. Os máis relevantes son os que están nos altos dos outeiros, e senón, pois teñen que ser os que están cortados polas estradas, non? A maioría deles concéntrase en unha parroquia que está, para que se fagan vostedes unha composición do lugar, preto onde está o porto exterior de Ferrol, que se chaman os Montes de Brión. Do 64 que hai en Ferrol,
40 concéntrase nesa parroquia, e 16 máis xusto ao outro lado do val, en unha zona que se chama Mougaque, onde están os polvorines militares. Aí atopamos 16, pero máis da mitad do terreo están ocupado polas instalacións militares dos polvorines, e de eles 2 vémolos desde fora da verxa militar, pero non sabemos verdadeiramente o que hai dentro, e hai unha franxa de terreo como dunhos 5 km cuadrados, o sea que podría haber moitísimo máis, ou pudera haber moitísimo máis antes de que se fixeran ali, porque ali se construíron e se abriron pistas, e se fixeron polvoríns, se fixo de todo. Este, por exemplo, non sei se se aprecia moi ben, pero aquí na parte da miña, bueno, da súa esquerda, penso que non, da súa dereita, se ven as vallas, esas de aí, que son as vallas da instalación militar. Ese é concretamente un dos grandes, dos de 26 metros, pero vamos, é unha cousa que hai probablemente moitos máis dos que nosotros pudimos localizar, pero que non podemos entrar a localizalos. Si é certo que cando se fixo o plan xeral de ordenación municipal do Concello, si é certo que os arqueólogos encargados tiveron oportunidade de entrar, tiveron oportunidade de tal, eles polo menos dixeron que non habían encontrado ningún máis dentro, pero bueno, as nosas dúbidas polo menos están aí. Bueno, este outro sin maior historia. Entón, nosotros despois, no ano 98, o que fixemos foi facer, en este caso fixemos 2 traballos no anuario. O primeiro foi este, un petrolifo que apareceu na parroquia de Santa María de Ois, en Coirós, e que se chama Fonte do Oso. Cando nos atopámoslo estaban xustamente nesta situación. Lo que se ve detrás é un valo de pedras, e onde está o petrolifo, que é unha pedra que non sobresae moito do terreo, pois era un antigo camiño. Entón o petrolifo estaba bastante deteriorado, machacado, bastante en precario, aínda que as 2 figuras que eran os círculos concéntricos que se ven aí se veían claramente, o petrolifo estaba bastante mal. Posteriormente, despois, vamos a falar del, porque se fixo despois unha actuación para poderlo, digamos, adecentar un pouquiño, pero bueno, en principio o que se fixo foi dalo a coñecer. Era o único petrolifo tamén que existía na comarca de Betanzos, e bueno, lóxicamente o sitio de publicación era este. Ese mismo ano o que fixemos foi continuar, porque a nosa idea, aínda que se ascriba a cada concello os túmulos prehistóricos que hai, a Ferrol, a Narón, a Betanzos, a Coirós, a Aranga, o concello que seña, lóxicamente a xente que habitaba naquelas épocas non tiña este tipo de lindes. Entón, posiblemente o que hai a facer é un plano moito máis amplio dunha zona concreta e intentar saber cantos túmulos hai en unha zona que abrangue toda a comarca, ou buscando uns lindes naturais ou algo, ainda que non vai diferir moito de outras zonas, únicamente que vai diferir probablemente na pedra que hayan empregado para ese uso, pero nos pode dar unha idea, quizás non poboacional, porque poboacional é complicado, para eso habría que escavalos todos, é imposible, e porque además a pervivencia dos túmulos pode ser tranquilamente de 2000 ou 3000 anos, entón, pero por lo menos temos unha idea dos túmulos que nos quedan hoxe en día, que non creo que señan nin o 50% dos que tiña que haber. Pero bueno, entón o que fixemos ese mismo ano, aparte de facer o traballo dos petrolíferos de Fonte do Oso en Coirós, foi facer os túmulos prehistóricos do Concello de Narón. No Concello de Narón había, a pesar de ter un territorio con máis probabilidades que no Concello de Ferrol, había a terceira parte. O que si había era túmulos moito máis grandes. Cando en Ferrol o máis grande tiña 26 metros,
e Narón tiña 33 e 34 e había varios de 32 e se concentraban casi todos na parte de arriba da parroquia de Sedes en unha zona que se conoce como Monte do Oso. Hoxe en día é un parque eólico e son túmulos que resaltan moito no terreo, ese montón de terra que está aí diante do repetidor. Algúns deles se lles pode apreciar que teñen parte da cámara dolménica e de algún deles temos noticia e constancia de que ha habido achádegos de hachas de pedra. Entón son túmulos, xa digo, todos moi grandes, están moi alterados. Este concretamente nos comentaba a persoa que teóricamente o expoliou, decía que el 4 pedras non as había visto, o sea, referíndose á cámara. El decía que había como unha parede que lle iba por enriba da cabeza e que cando lle empezou a excavarse lle foi todo para baixo. Sería unha cámara de falsa cúpula. Aquí constatadas non están, eu conozco algún en Portugal, pero bueno, o home describiu dunha maneira moi didáctica e bueno, non era unha persoa precisamente que tuvera coñecementos de arqueoloxía ni nada, pero bueno, tal como describiu, decía que era un balado de pedras que iba facendo por enriba da cabeza e cando ve que se llevan caer se foi. Pero bueno, este concretamente é o máis grande de todos, aínda que aquí nos aprecia moi ben, é o montículo de terra este que ten os castaños enriba, e está servindo de linde entre as parroquias de Ovale de San Mateo, no lugar de Santa Margarida. Entón o que fixemos, un pouquiño, porque fomos sempre cambiando un pouco as cousas, o que fixemos foi, a partir de ese ano, ir intercalando. Non nos quixemos limitar solamente aos túmulos, que si era algo que podíamos ir facendo cada ano un concello hasta coller toda a comarca, e o que fomos, en principio dixemos, vamos ir intercalando entre petroglifos e túmulos. Non nos quixemos meter nos castros por unha simple e sinxela razón. Na comarca de Ferrol se acababa de publicar 2 libros sobre cultura castrexa, un por mediación del Museo da Coruña, que o fixo Ana María Romero, e outro polo Ateneo Ferrolán, no cal eu formei parte no seu momento da súa vocalía de arqueoloxía, e se fixeron prácticamente idénticos. Por razóns que non veñen ao caso. O único que se añaderon foron 2 concellos ao do Ateneo Ferrolano para que non fora idéntico ao outro. Entón, para non caer nesas suspicacias e esas guerras que tiñan naquele momento os arqueólogos correspondentes, pois o que decidimos foi nos quitamos dos castros e nos vamos a dedicar ao que non publicou nadie. Entón, no ano 99, por unha mediación dunha noticia moi escueta que viña nunha revista de arqueoloxía de Vigo, un arqueólogo decía que tenía constancia dun petroglifo en un lugar que se llamaba Riego de Pasos, en el concello de Miño. Claro, Riego de Pasos, lo que no caíamos es que el hombre hablaba por la S, como las Rías Bajas, y entonces lo que era Rego de Pazos, y no estaba en Miño, que estaba en el concello de Villar Mayor. Nos costou durante unha temporada moi longa atopalo, e este foi o resultado. O petroglifo era un petroglifo moi interesante, moi importante, está dentro dunha finca, xa ven onde está aí o chalé aí ao fondo, o que se ve, vamos a ver, esas balas de ferro que se ven aí, pois porque o meten montado un columpio, que o ten montado xusto pois onde está algunha das pedras, o ten asentado aí. É un petroglifo moi raro, porque ademais ten esta parte de aquí que aparentemente é un desconche dentro da pedra, pero sin embargo as gravuras están por fora e por dentro. Por lo tanto, ese desconche, se nos basamos en que o petroglifo pode ser da idade do bronce, pois o esconche fixeron yo aposto. Non sei se o fixeron para marcalo ou para que, pero dende logo conseguiron que o resultado fora bastante espectacular.
A persoa que o tuvo no seu momento, esa finca, chegou a ter con unha luceciña posta pola noite en luz rasante para que a xente o fora a ver. Era unha persona un pouco especial, era un home que o había encontrado, se había cansado de chamar a todo o mundo para que lle recoñeceran o que tiñan, nin Dios lle fixo caso. Chamou incluso a xente de Cataluña, porque ela había estado vivindo en Barcelona e tal. En Barcelona lle dixeron que era importantísimo, que eso non o tiña, bueno, os catalanes non o teñen por ningún lado, que era importantísimo, que o tiña que cuidar e tal, e ela adicouse a quitarlle todas as malas ervas, todos os líquenes, todo tal, como el buenamente pudo, e chegoulle ter posto unha luz para que a xente cando iba ali, pois petaballe na porta e dicía que queremos ver o petrolífero, e se encendía a luz, tiñan unhas lampariñas postas e lle encendía. O que pasa co home, bueno, despois daquela, aínda que era o ano, nosotros atopámoslo no 99, el me parece que encontrou no 95, 96, xa daquela debía de haber crisis porque o home tuvo que vender o chalé, comprou noutra persoa e foi o que puxo o columpio. E aínda a pesares de eso, nosotros chegamos a ir ali a quererlo ver e tal, e o menos decía que nosotros o que víamos era a realidade virtual, pero que na pedra que non había nada. Na pedra non había nada, claro, lóxicamente el tiña serios problemas para seguir poñendo cousas dentro da súa finca con estes gravados. Entón surxe a dúbida. Sanxurxo de Torres, que é onde está colocado, ou onde está o petrolífero, é unha zona que é meramente granítica. Dixemos, bueno, habrá ou non habrá máis. Isto estaba nun val, estaba ao lado dun regacho, estaba unha zona de terras de labor, e o que fixemos foi, pois, preguntar en principio a xente que si coñecía algo máis. Nadie coñecía nada. Os petrolíferos solen ser uns xacementos que prácticamente non deixan pegadas na xente e non deixan folclore. Moi raramente deixan un folclore que depois podamos seguir. Entón, o que fixemos foi apartarnos das terras de labor ou das zonas baixas e irnos ao alto do monte, e no alto do monte, no Monte Grande, que se chama, ali atopamos outros 6 máis. Algúns deles están como este, moi esvaídos, se ve aquí case ao principio unha combinación de círculos concéntricos e case ao fondo se ve tamén outra, pero están moi esvaídos. Son pedras que están todas elas moi a ras de chan e están en zonas que sempre se han utilizado para como terras de labor, e ahora mismo xa empezan a ser bueno, non me sale a palabreja, bueno, terreno forestal, están plantando árboles, ¿no? Entonces sempre todos eles, de feito, na parte alta da pedra, esas improntas que teñen aí, esas improntas ni máis ni menos que son improntas dos araos e da maquinaria, de que probablemente han destrozado parte de outra combinación que estaba no tetiño da pedra. Aquí aparece esta, que xa se ve que está moi deteriorada, é a única, prácticamente a única de todas as espirales que atopamos. É unha espiral destrogira, o sea, gira sobre a dereita, e prácticamente a única que atopamos ata o día de hoxe. Atopamos outra máis, pero bueno, xa é con unha cazoleta central, con un suco de saída, é unha cousa xa totalmente distinta. Pero naquele momento, e hasta hoxe, é a única espiral pura que hai, e na que está moi, xa digo, moi deteriorada. Despois hai estas combinacións, que son combinacións dobles, que son unha combinación de círculos concéntricos, que están añadidos a outro círculo concéntrico. Esta concretamente está en unha escorragadeira de auga, e está pasando auga por enriba, non hai maneira aínda que quitemos os toxos de atrás e os toxos de diante, sempre a auga ao final acaba indo polo mismo sitio, sempre lle está pasando por arriba e a está deteriorando constantemente, pero bueno, non podemos facer moito máis. Entonces, o que fixemos foi, como dixen, quitarnos dos castros e intentarnos ir a facer os túmulos, a buscar túmulos e a buscar petrolíferos, quitándonos dos castros. Pero quixo a casualidade que un día, falando con un veciño, nos falara
dun tesoro que encontrara a súa familia. Bueno, en principio, claro, cando alguén lle fala dun tesouro, sempre se lle abren os ollos, dicen, a ver que pasa aquí. Ese señor resultou ser sobriño de un tal Bedolla, e o tesoro de Bedolla é un tesoro que está depositado no Museo de Pontevedra. Ata que nos investigamos en el, o tesoro de Bedolla non se sabía a súa procedencia. Non se sabía a súa procedencia porque ten unha historia moi curiosa. El tal Bedolla, que era seu tatarabó, si mal non me equivoco, da persona, non, minto, seu avó da persona que nosotros falamos, tiña un sirvinte, ele estaba impedido en unha cadeira, e tiña un sirvinte e mandoulle un día que na súa finca que arranxara a finca porque quería plantar uns carballos. Entón, o sirvinte en un momento dado, cun golpe de sacho, parteu algo e ao fondo brilaba lle algo. Pensou que eran unhas píntigas. E chamou ao dono e lle dixo, mira que aquí hai unhas cousas moi raras, non sei se non habrá un nido dunhas píntigas e tal, e tú, non sei que. Levaron ao dono hasta ali, además contan que o levaron subido a unha mula, levaron hasta ali. O home colleu, chegou, agachouse, rabuñou todo o que había e dixo, aras o monte de arriba a baixo, e se volve a aparecer outra cosa me avisas. En el apareceron estos, 2 xogos de arracadas, 2 anéis, unha diadema, todas elas de ouro, 2 áureos, e me parece que son, non me recordo ahora mismo, 27 denarios. Que fixo? Gardounos todos, e gardounos no fallao. El sabía perfectamente que el nos podía ter na casa. El sabía perfectamente. Entonces, a súa filla, penso que era a súa filla ou a súa neta, tiña uns problemas de enfermedad e o estaban tratando en Santiago de Compostela. O home, pois, tiña que ir ali, non sei se era con certa asiduidade, non me sale a palabra, pero bueno. E entonces o home, un día, sabedor de que o médico que o trataba era numismático, o sea, lle gustaban as monedas, lle dixo que na súa familia había unhas monedas que eran de ouro e de plata. O home lle dixo, pero eso non é normal, pero está seguro que son de ouro e de plata? E dixo, sí, son de ouro e de plata e tal, e tú, deben de ser dos romanos. E lle dixo, a próxima vez que veñas a consulta, mas traes. O que fixo foi ir a consulta cas monedas, con 2 monedas, unha de ouro e unha de prata, e o médico que fixo, que era amigo de Figueira Valverde, daquela director do Museo de Pontevedra, pois o que fixo foi quedar con el. Cando chegou a consulta, enseñoulle as monedas, Figueira Valverde as examinou, constatou que verdadeiramente eran auténticas, lle dixeron que eso non o podían ter ali, que eso tiñan que devolvelo. Claro, estamos falando quero recordar que no ano 60 e pico, 62, unha cosa así, naquela época, pois, bueno, a home coaccionaron de alguma maneira, porque aquilo non o podía ter, que aquilo tiña que estar en un museo, que tal, que tiña que entregar no museo máis próximo, que tal. E o home decideuse a entregarlo no museo máis próximo. Entonces o Museo de Pontevedra moveu ficha, e o que fixo dixo, bueno, voulle facer unha cousa que non lle vai facer nadie, porque usted ten que entregar no museo máis próximo. Nosotros o que llevamos é pagar o valor máis ou menos que estimamos que costa as pezas. Lle levou todas as pezas e lle pagaron, digamos, unha maneira o valor do ouro. Foi ahora me lembro, foi o día 12 de outubro de 1953, pagaronlle daquela 30.000 pesetas. Aproximadamente hoxe por hoxe, botando un calco de inflación e tal, serían aproximadamente uns 15.000 euros pagaronlle por elas. E foi o motivo de que o tesoro de Bedolla, que é un dos tesoros importantes que temos en Galicia, de xoiería castreña e de monedas, pois acabaron no Museo de Pontevedra. A partir de aí ocorreron moitas cousas. O home chamábase Bedolla, o único requisito que dixo que foi que se tiña que poñer ao tesoro o nombre da familia, era oriundo do País Vasco, por lo tanto era Bedolla con Y, e a partir de aí se creou un bulo. Primeiro se estaban a facer unhas excavacións en Noalla, que penso que é Vila García de Arosa, se pensaron que habían salido das excavacións de Noalla, depois se pensaron que venían de Bayona de Franza, porque
porque o home era oriundo do País Vasco, depois non sei que, pero verdadeiramente nadie sabía que habían aparecido a 500 metros dun xacemento castreño que se chama o Castelo dos Gafos, que está na parroquia de San Román de Doniños en Ferrol. Había aparecido na finca onde sigue vivindo hoxe en día a familia, a finca que, por certo, les volvo a repetir, dice que araron de arriba a baixo, por se aparecía algunha outra cousa máis, pero tuveron metido un fallado durante 20 ou 30 anos hasta que o entregaron. E eles no museo nunca xamás dos xamases dixeron de onde procedía, porque tiñan medo de que lles foran expropiar a finca, de que lles foran botar de ali, de que non sei que, non sei canto máis. Entón foi unha historia moi curiosa. Estas imágenes, por exemplo, son cedidas polo propio Museo de Pontevedra, co cal chegamos un día ali e dixemos, mira, nos deixa fotografialo, e dixo, non, le damos nosotros as fotografías e ustedes nos proporcionan toda a historia porque nosotros non tenemos ni idea de onde procede. E iso que ven aí é o cacharro, ese o golpe de sacho que lle deron, se verá un poquillo máis pa aquí, estaba así. A parte de atrás é que está rota do sacho e tiña unha tapita, un cacharro pequeno, e estaba todo metido aí, todo metido en unha cobillo. Probablemente ali, en apariencia, hoxe en día non hai xacemento ningún, o xacemento está como a 500 metros, ni a 500 metros, a 350 metros de distancia. Posiblemente sea alguén que o agochou nun momento posible, botándonos un pouco a adiviñar, en un momento a mellor de que houbera algún tipo de trifulca entre algúns asentamentos, porque hai outro non demasiado lonxe, e quedou ali. Probablemente o home se morrería sin decirlle a seus parentes onde o deixou, e ali quedou hasta o século XX. Entonces, depois o que fixemos foi tamén un artigo, o que pasa que dese artigo non trago imágenes porque era un artigo máis ben estadístico, que se titulaba O boom arqueolóxico de finais do siglo XX na Bisbarra de Ferrol. Era unha análisis comparativa na que poñíamos en un artigo todos os xacementos que estaban hasta aquel momento, hasta aquel intre, estaban todos publicados, quen os había publicado e quen había había certas discrepancias, porque había xente que decía tal xacemento existe e outros decían tal xacemento non existe. O sea, fixemos un pouco un análisis de saber quen, dende o noso punto de vista, quen contaba máis verdad ou quen contaba menos verdad. E, bueno, foi un artigo bastante interesante, e hoxe en día ainda se utiliza a veces para poder saber que hai de certo en eles, porque, volvo a repetir, se buscaron todas as publicacións que había desde finais do século XIX hasta finais do século XX. Entonces aí se vertían todo. Este artigo foi feito no ano 2000. No ano 2001 se fixe unha pequena posta en valor do mismo xacemento que falábamos antes, de Fonte do Oso, en Santa María de Coirós. As combinacións de círculos concéntricos, aquelas que estaban no medio dun camiño cun valado, son esas que se ven na parte superior da imaxe, pero hacia a parte inferior da imaxe aparecían outras figuras na mesma pedra, que algunha delas hoxe en día xa non se pode ver, ou por lo menos se pode ver con dúas ralladuras dun arado, posto que non fai nin 3 anos se desforestou a zona, se plantaron de novo eucaliptos e se cargaron algo. Pero bueno, ese é un dos temas polos que Alfredo decía que nosotros ás veces tamén temos que facer unha labor policial e denunciar ante as administracións e tal. Lóxicamente, o veciño, se nadie lle informa de que isto existe, non ten a obriga de sabelo. Son as administracións as que deben de cuidar un pouco do noso patrimonio. Entre outras cosas, por eso nace a nosa asociación. Entón, en ese ano, aparte de facer, bueno, pois isto, ampliar un pouco o artigo anterior, o artigo do ano 98, o que fixemos foi atopar outro máis, que está moi deteriorado, que está tamén na parroquia. Esta está xa en Santiago de Ois, e que é unha combinación de círculos concéntricos de 5 aros, pero que está moi esvaecida, unha pedra moi grande, está moi esvaecida, posiblemente houbera algo máis, pero bueno, é moi difícil. A partir de aquí nos embarcamos en un traballo que foi un pouco que estamos dicindo. Vamos a ver se somos capaces de facer un mapa de todos os túmulos ou de todos os petroglifos e tal, dunha comarca moito máis amplia. Como
intentar facer todo o norte da provincia da Coruña, ou toda a comarca de Ferrol, ou toda a comarca de Betanzos, ou todo, se nos antoxaba un pouco demasiado. Non se nos ocorreu outra máis brillante idea que coller e partir de un territorio que xa estuvera demarcado e que non se correspondera en sí con unha comarca en sí. Entonces pretendemos, porque non fomos capaces aínda de acabar, pretendemos deslindar o coto xurisdiccional do Mosteiro de Monfero. O coto xurisdiccional do Mosteiro de Monfero pois abrangue prácticamente todo o que é Monfero hoxe en día, que non ten nada máis que 172 km², e prácticamente todo o Concello de Irixoa, 3 parroquias do Concello de Villarmaior, unha da parroquia de Miño e 2 da provincia de Lugo, Concello de Guitiriz. O sea, o que ao principio nos parecía que facer unha parroquia normal era algo que era demasiado grande, ao final como dice outro, nos metimos en outro sitio peor. Para eso nos tuvemos que meter varios anos en arquivos e consultar absolutamente toda a documentación que encontramos. De Monfero, aparte de preto dun centenar de libros do mosteiro, hai aproximadamente uns 600 pergaminos, uns 4.000 legaxos. O sea, é unha verdadeira locura. É unha verdadeira locura. Hubo que facer unha selección de que era, que non era, e ao final o que fomos facendo pouco a pouco, o que fixemos é ir deslindando pouco a pouco. Os marcos en sí, que veñen desde a fundación do mosteiro en 1135 hasta que o mosteiro desaparece pola exclaustración, se fan moitos deslindes, se fan moitos deslindes do coto. O coto evoluciona, se lle añaden parroquias, se lle eliminan parroquias, se lle apoderan das parroquias os señores feudais, o sea, é un cambio constante. Gracias a eso, fomos capaces de identificar